A illa de San Simón é o máis grande, prístino lugar de memoria en Galicia. E posiblemente tamén en España, cando é coñecida. É como a epítome das persecucións, das matanzas, da injusticia, da barbarie que trouxo consigo o golpe. Por qué? Porque un lugar tan fermoso, convertido en centro de morte, é algo que é moito máis poderoso na construción da memoria de todo aquelo que calquera outra cousa. San Simón realmente ocupaba un lugar central no imaxinario da guerra e no imaxinario da represión, sobre todo dende había ben tempo antes, non? O que pasa é que era unha especie de memoria tamén efectivamente silenciada, agochada, había como unha sorte de incomodidade, non, a hora de falar de San Simón. Na memoria, San Simón tivo un lugar ou ten un lugar ambivalente, porque San Simón é un lugar de memoria das vítimas, pero tamén ten unha memoria dos vencedores, porque o 22 de agosto de 1950 ten lugar ali un feito importante, que é o naufraxio dunha lancha na que van máis de 60 membros da Guardia de Franco e que ali morren 43 deles. E a partir de aí instaurase toda unha serie de actos conmemorativos, mesmo de signos conmemorativos, porque se pon un cruceiro nun dos illotes, pero por outro lado, a memoria das vítimas é unha memoria que está un pouco como escondida, unha memoria privatizada, e esa é a memoria que hoxe en día non vemos na illa, porque a illa, en lugar de illa da memoria, neste lugar pouco tipo de referencias podemos atopar na illa a aqueles miles de prisioneiros que estuveron ao longo do tempo. E nós pensamos que a illa tiña que ser un fito fundamental na memoria, sobre todo polo alcance que tivo, porque é unha referencia para moitos lugares de Galicia e de toda España, pola permanencia que tivo no tempo, polo que significou como lugar de morte, porque foi lugar de morte non tanto polos fusilamentos, que ali poucos hubo, sino en canto a enfermedades, a deficiencias alimenticias, con alimentación terrible, e como lugar do que se fixeron o que se chamaban sacas nocturnas, donde cada certo tempo se ian quitando grupos de persoas que depois aparecían fusiladas nos arredores de Pontevedra, de Xeve, de Redondela, non? Eu creo que San Simón ten un lugar bastante importante, porque é un lugar que é moi representativo polo que é unha illa no medio da ría de Vigo, é un lugar espectacular, fermoso, pero ao tempo ten unha historia agachada, esa historia da represión e a historia do que ali aconteceu. Entón, digamos que permite tirar dun fío, que o mellor a xente que inicialmente se poida haber chamada a súa atención polo lugar e o fermoso que é, pois tamén eu creo que é importante que tamén que coñezan esa parte da historia, porque senón en que sociedade vivimos en que os lugares e os espazos únicamente se conocen pola súa forma, senón polo que ali aconteceu, polo seu contido, pola súa significación cara a xente, pola significación que para moitas persoas ten ese lugar como lugar onde ali estiveron familiares deles. La reparación es un concepto muy complejo y aborda pues, distintos tipos de reparación que además son todos compatibles, ¿no? Digamos que no son contradictorios. En el caso de la reparación judicial, pues en el contexto de España, que es lo que nosotros denominamos como un contexto de impunidad persistente, ¿no? o permanente, pues bueno, ese tipo de reparación actualmente es imposible y es inviable. Pero no obstante, las víctimas y sus familias pues obtienen, a partir de la investigación, una reparación histórica, sobre todo, una reparación social, una reparación familiar y una reparación moral también, ¿no? Sobre todo en el reconocimiento de las víctimas y pues también no solamente a nivel personal, sino a nivel colectivo, ¿no? San Simón é un exemplo desa memoria regeneradora que dá lugar a outras memorias, que dá lugar a memoria da xente que ali estivo ali, pero despois estivo en outros sitios, toda unha serie de memorias que xurden a partir do descubrimento e da recuperación da memoria de San Simón.
creo que a importancia dos lugares de memoria é que manteñan esa forza dialéctica. Cando esos lugares se museifican en exceso, perden ese valor de interpelarnos. Convértense, efectivamente, nun lugar de preservación, de conservación, pero creo que un lugar de memoria como tal ten que ter esa capacidade de interpelarnos, de facer que nos identifiquemos, que recoñezamos ese pasado como propio e que nos posicionemos como individuos ante esa memoria colectiva. Joaquín sale no 41, colleu o tren en Arcade, foi a cara a Vigo, e en Vigo colleu o barco para vir cara a Cangas. Chegou a Cangas no muelle, cando desembarcou no vapor, pois topou a miña nai que estaba limpiando peixe ali nas escaleiras, que era o máis corriente ali na zona do muelle. Que era como se limpaba, en Cangas non había na maioría das casas agua corriente, a xente do pueblo iba a limpiar o peixe, a escamalo e a limpialo ao muelle. E chamou na Teresa, e miña nai se quedou tan sorprendida e tan nerviosa que perdeu hasta os peixes. E non se imaginaba que meu pai chegara nese momento a Cangas, non o sabía. Se abrazaron e xa estou aquí. Pois bueno, adelante. Quixeron casarse. Casaron nunha parroquia en Darbo, porque aquí o cura de Cangas non quería casar a Rojos. Eles sempre nos contaron a verdad. Sempre dixéronos que non tuviéramos rencor, que o pasado estaba, pero que non olvidáramos nunca o que eles pasaron, e que yo transmitíramos aos nosos fillos. Porque para estar como estamos agora, tuvo que moita xente dar a súa vida.